fábrica de Betanzos Curtis Teixeiro e bueno, iso nada máis xente, bueno, pues directamente afectada e a nosotros nos parece que é importante tamén que teñades expreso tamén bueno, pues a estes non a calquera dos outros, estes ademais son xente da dirección precisamente do sistema laboral galego. Non é para que sabes que hai personas reales, eu xa sei que vos sabeis, pero bueno, tamén por aquilo de poder tamén falar directamente que xente con isto e con calquera. Ben, pois, bons días antes de nada, a todo o mundo, non sei se lo dixen, e agradecervos como sempre tamén o vosso traballo, que é o vosso traballo, pero que para nós é importante ben saberes. Hoxe, no día de hoxe, estamos en outra comarca máis leiteira, en outras duas comarcas, mellor dito, leiteiras, non? Da nosa terra, de Galicia, denunciando a situación que estamos a padecer nas explotacións leiteiras, denunciando a gravísima crise que desde fai meses, non, asola as nosas explotacións e, polo tanto, a situación de prezos que estamos vivindo que está arruinándonos, literalmente arruinándonos, ou nestes momentos xa con explotacións sobre as que pesan incluso en bancos. Esta situación nós pensamos que, sendo xa forzada, non? Por toda a presión que estivemos exercendo organizacións como a nosa, o Sindicato Labrego Galego e organizacións que en toda Europa levan desde o día 10 de setembro, non? Nos últimos tempos, movilizándose con folgas de entregas, con accións de todo tipo, con presións e con reunións con políticos de todo tipo, non? Bueno, pois fixeron que haxa obriga, non? Por parte dos gobernos, por parte dos conselleiros, por parte dos ministros e ministras de Agricultura, non? Dos distintos estados, esta reunión extraordinaria que o próximo día 5, este luns que ven, vai haber en Bruselas para abordar de xeito extraordinario tamén esta crise, esta situación e, polo tanto, para aportaren e daren solucións que poidan significar que a xente non teña que seguir tirando co seu leite, non? Como está tirando neste momento, non en esta acción na que hoxe estamos e aquí desver, pois como se escenifica precisamente o que todos os días está pasando en todas as explotacións deste país, non? En todas as explotacións deste país está ocurrindo que a diario se está tirando porque se está regalando prácticamente ás industrias e ás multinacionais da distribución o leite que todas estas explotacións están muxindo e que, polo tanto, non sirve nin para vivir, desde logo, porque os está arruinando e tampouco sirve, bueno, pois tampouco queremos que sirva para precisamente seguir calados e seguir agochados os nosos gobernos dese xeito tan irresponsable como está tendo a nosa ministra ou como está tendo mesmamente, eu digo sempre, non, o señor Zapatero, na medida en que sigue mantendo aí a esta persona que nos leva á ruína, non? E a esta persona ou esta responsable política que xunto con o noso conselleiro e co señor Feijóo están facendo ou están querendo facer, e por eso é importantísimo este tipo de movilizacións que estamos mantendo, que aquí non pasa nada, que aquí está todo solucionado, que aquí a raíz dunha pantomima de acordo, non, que se asinou co beneplácito, verdad, que parece que de todo o mundo, menos o sector que está precisamente, bueno, pues sigue a vivir a situación que vivía, pues parece que con eso xa estaba todo solucionado. Os políticos e políticas, por tanto, os responsables, neste caso, que o luns a nosa ministra teña que estar en Bruselas dicindo que ten que haber unha modificación desta política leiteira que nos está levando a ruína, que ten que haber unha modificación dese acordo que adoptaron fai ainda non un ano, no cal se nos estaba dicindo que tiñamos que ainda producir máis, verdad, con eses aumentos de 1%, non, lineal en todos os países, para seguir producindo excedentes para que as multinacionais precisamente se abastezan ao precio máis barato e para que, polo tanto, as explotacións se sigan arruinando. Son decisións políticas dese calado e desa facilidade as que poden adoptar os gobernos e, polo tanto, a poden adoptar os ministros e ministras nesta próxima reunión que o día 5 vai haber, igual que poden adoptar unha decisión tan importante como ver xa as claras que deixar que haxa toda a cantidad de produción de leite que se queira para non equilibrar a oferta e demanda significa agora e no futuro e, polo tanto, deixar que haxa ese mercado libre, non? E deixar que, bueno, pois, abandonar o control da produción vai significar precisamente o que xa está pasando, o que xa estamos vivindo en este momento. Polo tanto, son decisións políticas as que poden facer poñer couto a política que están facendo as industrias de comprar o leite ao mellor postor aquí en calquera parte de Europa que está arruinando as explotacións. E son medidas políticas as que poden, polo tanto, facer posible que teñamos ese precio que dicimos sempre que ten que, como mínimo, cubrirnos os costes de produción e o traballo, porque tamén traballamos para algo aparte de para pagar aos nosos proveedores e aos bancos, verdad? Entón, bueno, pois, esas son as cuestións fundamentais polas cais hoxe, novamente, en estas dúas comarcas, nos concellos de Sobrado, Curtis Teixeiro, Vila Santar, Cesuras, Irixoa, Monfero, Paderne, Aranga, Vilar Maior,
Oza e Mesía se xuntaron unhas 400 explotacións que hoxe deron todo ou parte do seu leite para facer estas accións, uns 90.000 litros que están repartidos en estas 11 cisternas, para que hoxe siga habendo esa denuncia pública, para que hoxe siga habendo esa forza e para que hoxe sepan que non van calarnos a voz a xente que estamos padecendo esta situación, por moito que nos poñan por diante acordos ou por moito que nos poñan por diante pantomimas ou por moito que nos poñan por diante quen dice que todo isto está arreglado e quen dice lle dice a xente que siga tendo paciencia para arruinarse, porque paciencia en este momento é do que están sobradas as explotacións e o que lle falta é poder vivir e o que lle falta é precio para poder efectivamente continuar co tecido productivo, co tecido social que en este país é fundamental, non só para nós, sino tamén para a articulación de toda a nosa Galicia. Esta mañá, nesta mesa que aparecía no Congreso, dicía Bruxelas literal, porque subrayan a eficacia das medidas que desde o goberno se están adoptando para apoiar o sector agrario e que están permitindo facer frente á crise e tamén que están logrando crecemento en algúns dos sectores que falaba tamén a secretarios generais. Ben, pois perfecto, pois eu esa pregunta quero literalmente que xa respondan as persoas que directamente están aquí e que precisamente están vivindo ese aumento e esas medidas que a señora ministra se atreva a decir, que se atreva a decirlo públicamente a esta xente que está aquí, a toda esa xente que está aí e a toda esa xente que hoxe, como o resto dos días, está vertendo o seu leite para que precisamente se visualice como lle están chegando as súas medidas. Cal é o precio medio que nas explotacións de Galicia se está cobrando neste momento? Dicide vos. O precio medio son de 22 céntimos a media de la mayoría de las explotaciones de toda Galicia, ¿no? Entonces estamos muy preocupados porque vemos que ese corte que se está cayendo y la gente rural quería seguir viviendo en lo rural, pero dadas estas circunstancias y los políticos no toman medidas, calculamos que en un plazo corto, 6 meses ou antes, moitas explotacións tendrían que pechar por non poder facer frente a aos pagos que teñen que facer mensualmente. E de por riba, agora ven a subida dos impostos que nos acaba de rematar máis. Por lo tanto, tendrán que tomar medidas e que non deixen caer o rural, que eu creo que é importante neste país. Por lo tanto, aí ten a señora ministra a resposta ás medidas que están adoptando, vivida directamente das súas explotacións. Esa é a situación e, polo tanto, a señora ministra non sei en que país vive, ni sei a que ten pensado defender. De seguir defendendo as industrias ou as multinacionais para que se abastezan de leite barato ou de seguir, mellor dito, ou de empezar a defender realmente a xente deste país que foi quen a votou, por outro lado. Decías que é importante no sector productivo galego do leite, podes nos recordar as cifras de explotacións gandeiras? Sí. Neste país, en Galiza, estamos en este momento entre 12 e 13.000 explotacións leiteiras e, por tanto, esos son explotacións que directamente con varios postos de traballo, verdad? Porque moitas delas teñen unha persoa, pero moitas delas aquí hai explotacións que teñen, a práctica maioría, que teñen máis dun posto de traballo, 2 ou 3, incluso algunhas que teñen máis, e logo despois non hai que esquecer todos os postos de traballo que de xeito directo ou indirecto dependen tamén do noso sector, non? Aí tiñamos cifrado xa a primeiros deste verán en unhas 100.000 familias que indirectamente tamén dependen de nós, aparte de as que vivimos directamente do leite, claro. Entonces estamos falando, pues de todos os abastecedores, de todos os proveedores, de todos os profesionais, de todos os servizos, é dicir, de todo un tecido, non? Que económica e socialmente sustenta este país. E logo, claro, todo eso se traduce tamén na vida das vilas, é dicir, na vida das vilas e das cidades que ou efectivamente hai movimento económico para generado por todos nós e por todo este movimento económico que facemos, ou senón tamén as vidas se van ao tacho, económicamente falando, claro. Entón, estamos falando, de algo que neste país, ten unha trascendencia vital para todos e non só para nós. Ojalá puidéramos dar cifras, pero esas cifras tamén están sendo ocultadas. Ojalá puidéramos precisamente ter contabilizado, digo ojalá, porque eso tamén daría conta precisamente de cal está sendo a realidade, non? Esas cifras en este momento están sendo completamente silenciadas e se xa viñamos estes últimos anos perdendo alrededor de unhas 1.500 explotacións cada ano, estou falando de explotacións de leite, en este momento eu creo que con esta crise sin precedentes e con esta situación sin precedentes, xa digo, algún día teremos que coñecelas, porque algún día, digo eu, terán que dalas, non? Pero desde logo que non se pode seguir engañando a xente e seguir non adoptando medidas que efectivamente solucionen esta situación. Gracias. Veña, moitas gracias a vos.